Y siguiendo en el ámbito tecnológico, aunque en esta ocasión centrado en la red de redes, esta mañana celebraban en el campus el Día de Internet y de las Telecomunicaciones. Ao fin e ao cabo, inda que estamos en un ámbito informático no que todos somos medio frikis ou algo parecido, non? A web 2.0 o que supón é a socialización da información, non? Eu creo que o máis importante é que hoxe en día xa non é patrimonio noso solamente dos frikis informáticos, sino hoxe en día a web 2.0 é patrimonio e propiedade de toda a masa social que, aínda que non entenden como funcionen por dentro, sí, o máis importante, a fan funcionar por fora, non? Las redes 2.0 son una nueva alternativa que ofrece Internet, que hoy muestra un abanico de posibilidades muy distinto al de hace unos años. Web 2.0, máis que unha tecnoloxía, é unha actitude. É unha actitude colaborativa e de interacción entre usuarios, porque a tecnoloxía pode existir e pode utilizarse sin socializar, sin montar redes.